O DJ Vilalbés, produtor desta casa, Marcos Peón, viaxará próximo 14 de decembro a Madrid para aspirar a 3 estatuillas na gala dos Music Awards, os premios nacionais máis prestixiosos da música electrónica promovidos pola revista Vicious. Peón comparte nominacións coa élite nacional do dance nas categorías de mellor DJ revelación, produtor e selo discográfico pola súa traxectoria profesional e o éxito acadado co seu último traballo discográfico Tullido Records. Conquista o público cada sábado na discoteca onde traballa, en Vilalba. O DJ lucense Marcos Peón comezou a súa carreira no mundo da música electrónica con 16 anos no pub dun amigo. Dende entón, este xoven vilalbés non para. Ademais da discoteca, realiza bolos polas salas de música máis prestixiosas do panorama nacional e internacional. Tuve o luxo de compartir cabina cos mellores disjockeys tanto nacionais como internacionais, da talla de Juan Magán, Marco Rodríguez, Juanjo Martín, artistas como Alexandra Stan, Elena George, a mesma Ina, unha cantidad infinita de disjockeys e vocalistas. Pero o gran salto como artista chega co seu último proxecto, a creación do primeiro selo discográfico digital galego, Tullido Records. Dende o seu lanzamento hai 9 meses, os seus temas soan nos postos máis altos das páxinas web con maior proxección internacional deste estilo musical. O traballo que conleva un sello discográfico é moi grande, un traballo moi oscuro que nunca se ve, nei de aprecio que tú faz todos os días para leválo adiante, pero bueno, temos a recompensa de que está xa reconocido xa a nivel de España bastante importante. Unha carreira de fondo que este ano Peón veu recompensada coas nominacións a mellor DJ, revelación, produtor e selo discográfico nos premios nacionais máis prestixiosos do sector da música electrónica, os Vicious Music Awards. O que supón un recoñecemento ao meu traballo dos últimos anos. É dicir, compartir nominacións cos grandes disjockeys que tú fai uns anos seguías, supón que eu levo unha traxectoria avanzado pouco a pouco. A lista de gañadores publicarase na web dos premios tras darse a coñecer o próximo 14 de decembro nunha gala especial en Madrid. Alzarse co galardón dependerá das valoracións do xurado e dos votos online do público. Desde aquí convidovos a todos a que me votedes a través da página oficial dos premios Music Awards, que é www.viciousmusicawards.com. Aí na sección de nominados podedes buscar o meu nombre e darlle a votar. Mentres poderemos disfrutar deste artista vilalbés todos os sábados na Troco ou nas súas próximas actuacións en Valencia, Cádiz, Málaga, Ribadeo e Madrid.